cando a min me pasa isto no Pazo da Cultura daqui de Carballo e se fai ese ataque desde o escenario cara a min e cara a outra muller, vale? Se eu fose un home, dicindo exactamente o mesmo que dicía, porque hai homes que teñen este discurso feminista. Estas persoas non subirían ao escenario e farían isto. Estarían ali, merda, está aí o paisano ese. E calarían como a petos. Pero a min pasoume isto. A min pasoume. Viñeron aquí, porque hoxe aquí, ai, vale. Pero se eu fose un home, non hai valor a subirse ao escenario e facer isto. E isto tamén, unha vez máis, damoslle a volta á roda e ten que ver co machismo. Porque ao mellor se eu fose un home de Carballo, que temos moi mala fama, que estou dicindo isto na rede e ti ves a Carballo e agora pos aí desde o victimismo, porque veño con medo, ao mellor viñas con medo de verdade, ao mellor tiñas medo de ao sair levar unhas hostias. Porque o machismo está aí e a violencia exércena os homes, sobre todo a violencia física. Contra mulleres e contra homes. E daquela, tío, ao mellor calabas a boca. Pero como é unha señora random de Carballo,